Miña mamá non me quería deixar ir, porque era nova e era un peligro. As mulleres sola para o mundo era un peligro. Entonces, escapeille. Despois queríame ir buscar ca Guardia Civil. Pero, cando me quiso ir buscar ca Guardia Civil, sorte ao tío Rouceiro, ao señor Antonio que veu de Rouzas, que era o pai do Nemesio. Aquel señor díxolle: deixa ir a túa filla, é o destino dela, non lle cortes o seu destino, deixa ir para onde vai para onde teu irmão, deixa ir. Entonces, deixoume ir, que senón non me deixaba ir. Eu estaba na feira de Entrimo, con 4 dúcias de ovos, como che dixen antes, vendinas, e foi con meu maestro hasta Ourense. En Ourense fixéronme 2 bocadillos, o billete do tren, e mandaron un telegrama ao meu tío que eu ia no camiño. Cheguei a San Sebastián, o sea, a Oñate, o puebliño chamase Oñate. E do Oñate o autobús para ir a Aránzazu, que era onde estaba meu tío traballando. Cando me viu chegar, unha alegría. E ali traballei en 2 casas. Primeiro fui como criada de servicio. Despois saliu un traballo na fábrica e criada nun bar. Estuve en Elías no 58. No 58 vin de vacacións aquí. Estaban unha señora da illa, a Luz e o Chico estaban en Francia. E veñeron de vacacións e fomos á Peneda, era o 7 de setiembre, fomos á Peneda. Ven comigo que vou dar a luz do neno e axúdasme, ven comigo. Fui pasar alá 15 días. Os 15 días, unha señora ali ao lado, tiña un bar non pasaxe a nivel do tren, que do outro lado había a fábrica Progil. Fui a axudar un día e xa non me deixou. Xa quedei alá en Francia, en Grenoble, nun puebliño que se chamaba Pont de Clé. Elí conocín o meu marido, caséme no 59. Despois, fui para Italia no 63. Iba no tren, mataron a Kennedy e feriron ao Papa Bueno. Cheguei a Especia no 63. Estuvemos alá hasta o 71, quase 71. Porque elí, despois meu marido enfermou, traballaba nesa maldita fábrica de Peixiné, Progil, que faía hidroxeno, lejía, todo eso, cloro. Claro, o pobre colleu, non sabemos se era por aquilo ou por outra cousa, pero cáncer de esófago. Era no 71. Ya sabes que no 71 había poucas curas. Entonces dixéronos que na Grenoble, o Sablón a Grenoble, que había o escáner, e viñamos para fazer máis. Era no mes de maio, dixéronme 6 meses de vida, morreu o 8 de diciembre. Púxome a traballar nunha fábrica, chamábase Rená, pompas para acuariomos, sabes, todo o que vai nos acuarios, reptiles e peixes e todo. Naquela fábrica estuve 24 anos. Volvíme casar, el tiña 2 fillos, o pai e a mãe, e 2 fillos, con a filla tuveron un accidente, coitadiña, e era viudo. Entonces casámonos, tuvemos 25 anos casados. Tiña unha filla que casouse cun corso da Córsica, a isla de Córsica. Casouse con el e íamos pasar alá no brao un mes, as vacacións. Un ano aquí, un ano alá. Dixenlle, mira, vai indo tú, vai o mes de julio, que eu despois vou en agosto, que é onde traballaba, vou en agosto e estás alá 2 meses cos rapaces. Eu tiña que salir, tiña o pasaxe do barco en Marsella para ir con Napoleón, o barco Napoleón, para ir o día 2. O 30 tramo morta a casa. Tomou unha cerveza, foron a pescar a rapedes que lle chamaban ali nos collos, e quedou no mar, unha congestión, morreu. Collín o retiro, volvín para España no 94. Eu, cando foi que vim para aquí, digo, na Terrachá, non me quero nin preso. Morreu miña mamá, eu prolelas. Na iglesia dime, eu, en canto que teña saúde, se Dios me dá salud, fago.
ocúpome da iglesia, ocúpome das festas. Ao fin, as festas todas, desde que estou aquí, as festas do verán, as festas do maio, todo, así que sabes como me vou aborrecer.